Ourense, dende logo, segue a ser a última da fila. E por que afirmamos isto? Pois, primeiro, Ourense non é unha provincia pobre, é unha provincia malversada. Os orzamentos si teñen unha suba pequeniña, bueno, pequeniña, unha suba de 817.000 millóns de euros, pero deses orzamentos a metade vai no levar a débeda.